pero os datos de vendas e de ocupación do comercio minorista neste país, estando vostedes no goberno, son os peores de todas as comunidades autónomas. Eso é así, polo tanto, tome nota dos datos. Os peores de todas as comunidades autónomas do Estado son os de Galicia. Fale, siga falando, pero fagan algo tamén. Lle están usurpando as funcións, señor Santalliz. Bueno, a nosa... Aí fixo dano ao comentario. Os cambios normativos do sector eólico do señor Feijó mostran o seu fracaso tan anunciado éxito do concurso eólico, co seu modelo de concurso, pois se traduciron nunha parálise total dende que goberna o señor Feijó do sector eólico. Parálise dun modelo no que se traduce na falta de instalación de ningún só megavatio dos do concurso eólico. Ante iso, o señor Feijó porfía nun modelo xa fracasado simplemente para favorecer aos adxudicatarios do concurso, para beneficiar unha vez máis a intereses particulares, xeralmente de grandes empresas eléctricas. En vez de traballar para establecer un novo modelo adaptado a Galiza, deféndese exacerbadamente os intereses dos adxudicatarios simplemente para facilitarles o desestimento, abaratarles o desestimento e que vayan con ese dinheiro a invertir noutros territorios. Decimos que troquese traballar pola aplicación doutro modelo do sector eólico que nos creemos que evidentemente ten que ir centrado, xa dixemos moitas veces, na produción descentralizada da enerxía, na entrada masiva da cidadanía na produción de enerxía eléctrica, é dicir, na democratización da enerxía, apostar por un modelo similar ao que se implantou en Dinamarca ou en Alemania, que é donde máis do 50% da enerxía producida están máis de cidadáns, están máis de cooperativas. Neste país, en Galicia, o modelo do Partido Popular que nos trae que máis do 70% da enerxía producida neste país están máis de capital estranxeiro, están máis de grandes empresas. E dentro desta defensa exacerbada dos intereses particulares dos adxudicatarios do concurso, temos a circular de modificación do concurso eólico enviada polo señor Bernardo Tahoces, que é unha chapuza fraudulenta e ilegal que modifica a posteriori as condicións dun concurso. É dicir, hai unhas empresas que en concorrencia competitiva acceden, se lles conceden uns megavatios determinados, e unha vez que xa están concedidos 3 megavatios, con posterioridade, visto o fracaso, se lle modifican as condicións. Para nós isto é escandaloso. Esta circular, basicamente, facilita a non execución dos avais, é dicir, unhos avais que se depositan para garantizar que se executen tanto as inversións asociadas ao plan como ao propio plan, pois se facilita a non execución destes avais, disque por inviabilidade económica, cuestión que non aparece en ninguna legislación. Está fora da legislación. A inviabilidade económica non é un motivo para non executar os avais. Ben, ese é un dos aspectos fundamentais, non executar os avais, por tanto, facilitar que as empresas desistan. E por outra parte, outra cuestión que non aparece na legislación, que se vulnera flagrantemente, que é a modificación dos plans industriais. Procédese a dar facilidades para modificar os plans industriais polos cales as empresas se lles concedeu X megavatios. É dicir, gas natural se lles concederon 339 megavatios a máxima adxudicataria, pois agora vai ter total libertad para non executar os plans industriais asociados, para non crear os empregos que prometeron e que non lle coste un só euro. E ainda por riba, isto non cimenta as condicións para un desenvolvemento futuro alternativo ao Estado de Galicia. Fálase das condicións só das reformas legislativas, por certo, aprobadas polo Partido Popular, polo Partido Popular de Madrid. ¿Cuándo fue el Partido Popular de Galicia? Evidentemente tuvo unha oposición nada contundente. Fálase de iso, pero o concurso eólico do señor Feijó xa estaba fracasado de antemán. Estaba fracasado de antemán porque é un modelo ineficiente, que só se basea
é facer un coto dun negocio, un coto especulativo, onde só entra quen eu quero. E non entra ninguén máis. E só funciona como bon negocio especulativo cando se dan unhas subvencións desproporcionadas. En cambio, síguense sen modificar as condicións normativas para que calquer persoa, incluso sin ter necesidade de cobrar primas, poida acceder ao negocio da produción energética. Síguese castigando o autoconsumo, claro, porque sería unha perda dese coto das grandes empresas para que entrara toda a cidadanía. E, polo tanto, frente a isto, frente ao interés particular e a defensa do interés particular, o que nos propoñemos é o interés xeral. Darle carpetazo a un concurso eólico fracasado, 5 anos de parálise do sector eólico, darle carpetazo e pasar a un marco normativo de democratización da enerxía eólica. Se eu puxen moitas veces o exemplo, pero neste país, un pequeno produtor non pode producir se non está nun concurso eólico, que nun concurso eólico leva 5 anos, 4 anos, sin desenvolverse e ainda encima sirve de tapón para que calquera outra persona con un proxecto viable poida desenvolverse. Polo tanto, este é o sentido da nosa iniciativa, é unha a circular, é un escándalo, modificación a posteriori das condicións, e ainda encima non resolve nada máis que os intereses de empresas como Gas Natural Fenosa. Nada máis e moitas gracias.